A ciencia na Radio Galega. E como en Efervesciencia gustanos tantos movernos, ir ao sitio onde están os investigadores, neste intre do programa estamos en Santiago de Compostela, no Instituto da Lingua Galega. Francisco, moi boa tarde. Boa tarde. Está connosco Francisco Dubert, porque queremos dar a coñecer o que aconteceu aquí hai unha semana, que foi o Validatón segunda edición. Que é un validatón, Francisco? Bueno, pois un validatón que intentaremos facer máis edicións, intentaremos facelo un pouco máis adiante, un pouco máis grandioso, porque dá un pouco de carga de traballo organizalo. Un validatón é unha pequena competición que facemos entre alumnos que queiran colaborar e voluntaria para validar, despois explico un pouco o que é validar grabacións que hai en Common Voice. Dicir, Common Voice é unha plataforma de Mozilla, unha plataforma colaborativa que recolle datos de fala de moitísimas linguas do mundo. Entón, iso consiste nunha especie de grandísima base de datos que ten moitísimas frases. O proxecto nos está intentando chegar ao 1.000.000 de frases en galego, para que haxa 1.000.000 de frases en galego, frases que teñen que cumprir uns requisitos moi estritos, teñen que ser frases de menos de 15 palabras, non poden conter palabras malsoantes, non poden conter linguaxe ofensiva, non poden conter linguaxe violenta. Entonces é como unha especie de un repertorio de frases. A operación consiste en que ten que haber voluntarios que se animen a gravar a pronunciar esas frases. A plataforma a cada voluntario ofrecelle unhas frases, e as frases necesitan dúas validacións positivas, no caso de que as dúas sean positivas, ou dúas positivas e unha negativa se hai unha negativa, non? O propósito é xuntarse cunha grandísima masa de datos de voz. Porque para poder alimentar a inteligencia artificial, para conseguir que as máquinas falen galego, todos recordamos ese vídeo tan simpático daquela nena que lle dicía Siri, non te entiendo. E ela dicía, Siri, non me entendes porque falo galego. Pois para que eso non pase... E que Siri non entende galego. Ninguna inteligencia artificial actual, o galego lévano bastante mal. Exactamente. De lo que se trata é de poder crear unha enormísima base de datos, porque a inteligencia artificial aliméntase con masas increíbles de datos. E isto non se pode facer nunha lingua como o galego, non se pode facer se non é con un espírito colaborativo. Nós necesitamos a colaboración das persoas. Necesitamos que as persoas pronuncien esas frases, xuntemos unha cantidade de hora grande de grabacións, debemos ter neste momento unhas 300 e pico horas gravadas, e non só chega con gravar esas horas, sino que alguén ten que verificar que o que se pronunciou aí coincide co que está escrito. O bonito desto é que non hai por que falar o galego coa pronuncia estándar, pois se és dunha zona de seseo, falas con seseo, se és dunha zona de geada, falas con geada, porque teóricamente a máquina ten que entender a onde muros e a onda fonsagrada. É que eso é o interesante, non? Porque eu fixen unha pequena así proba, claro, me tingue que pregunta, claro, que acento tes atlántico, seseo e geada, central geada, oriental, normativo e tamén neofalante. Porque as máquinas teñen que entender a calquera persoa que fale galego. O falante tradicional que fala cun determinado acento e o falante neofalante que comezou a falar galego onte, que tamén é un cidadán galego que fala galego. Entonces o bonito do proxecto é que, nos recorremos varios puntos de Galicia buscando comarcas que tiñan acentos específicos para poder conseguir diferentes formas de falar, porque é unha cousa que nós facemos intuitivamente de nenos, que é recoñecer voces diferentes. Calquera neno acabado de nacer é capaz de, en diferentes voces, recoñecer o mesmo, a mesma mensaxe. A máquina só pode facer eso a través dunha masa enorme de datos. Entonces,
como hai voces de homes, voces de mulleres, voces de nenos, voces de vellos, voces de persoas cansadas, voces de persoas borrachas, voces de persoas, explícome, cada voz ten as súas particularidades, a máquina ten que ser capaz de encontrar o padrón común de todas esas voces distintas para poder saber o que estamos dicindo. Algo que nós facemos de xeito intuitivo, a máquina ten que aprender a facelo, só pode aprender a facelo cunha masa inxente de datos, o que non se pode facer sin estes proxectos colaborativos. Entón, o sentido do validatón é obter moitas mostras de voz variadas que pronuncian os mesmos textos para que toda esa variación alrededor dun mesmo texto a máquina poida reducila a unha forma común. Non sei se me explico. Sí, e aí votades no validatón especificamente, votades man de estudantes de filoloxía. Mais adiante pretendemos ampliálo máis porque estamos sempre empuxados, atrapados no tempo, non? É un labor complicado, pero sí, pretendemos abrirlo máis adiante. Temos, por exemplo, neste momento, un crédito de libre configuración para todos os estudantes da Universidade de Santiago que poden participar, poden subir frases, teñen que subir frases, teñen que validalas, fan un pequeno informe no que eles digan que é o que aprenderon da inteligencia artificial, fan as súas suxestións e por iso teñen dereito a obter un crédito de libre configuración. Isto está aberto a todos os estudantes da Universidade de Santiago, non? Pero non hai que ser filólogo, simplemente hai que ter ganas de colaborar. Este detalle que eu conto que é importante, porque realmente as frases son frases cotiás que podemos pronunciar en calquera contexto que as lees e dis, bueno, pois isto son frases é moi sinxelo. Son frases porque do que se trata é de obter moitísimas combinacións diferentes. Conseguir ese millón de frases é un labor moi difícil, un labor complicadísimo, dificilísimo de transmitir, porque hoxe en día para obter esas frases, isto é unha cousa que é legal, isto non é unha gran empresa que fai trampas. Claro, porque ademais estamos falando de datos abertos, isto non son grandes empresas, grandes multinacionais, que hai que dicir, bueno, que piratearon todo o internet, barreron todo o internet de arriba para baixo. Os dereitos de autor houbo aí unha veda, unha caza absoluta. En este caso ti faz esa doazón de voz. Sí, as propias frases, dicir, porque as frases isto colaborouse con moitas editoriais, colaborouse con medios de comunicación que tamén ofreceron as súas frases. As frases entran, os textos estes entran en un procesamento que as descompón en frases. É imposible, ao final, que saibas de quen é cada voz. Ti nunca saberás de quen é cada voz, nin saberás de onde se tomou cada frase. Pero todas esas frases houbo que buscalas a través, extraéndoas de corpus coa autorización. Explícome, non son roubadas. Entonces, eso incrementa moitísima a dificultade do traballo, porque todo se ten que facer dunha maneira legal. Entonces, para poder xuntar ese millón de frases, hai frases sacadas da prensa, pero con permiso da prensa, frases sacadas dos outros medios de comunicación, pero con permiso deses medios de comunicación, e frases que os propios participantes ofrecen. Outro día creamos aquí 2.000 frases. Entón, ibanche facendo preguntas. Que sabes da Galicia romana? Pois ti escribías unha frase sobre a Galicia romana. Que opinas do prezo da vivenda? Pois ti escribías unha frase do prezo da vivenda. Para que os temas sexan moi variados, e o que é moi interesante tamén, está feito desde Galicia, porque para que haxa un sesgo galego, non sei se me explico. Este validatón está dentro do proxecto NOS, que é un proxecto no que estades, por un lado, o Instituto da Lingua Galega e, por outro lado, o CITIUS da Universidade de Santiago, que aporta ese coñecemento da inteligencia artificial. Exactamente, é un labor tamén colaborativo entre as dúas institucións. Realmente no instituto centrámonos máis nos labores de voz, nos labores para poder crear recoñecedores de fala ou por exemplo, para poder transformar texto escrito en fala natural. A nosa parte é un pouco máis a parte de voz, e a parte do CITIUS é unha parte máis de texto que ten que ver coa traducción automática, ten que ver con ferramentas, con creación destes famosos modelos de linguaxe que a final o que te permiten é facer todos estas ferramentas, estes chatbots e todo eso, pero que o podes facer en galego. E volvemos ao mismo tamén, non? Orientado desde dentro da cultura galega. Outro día, estando
que estivemos os de Efervescencia no Congreso Portugués de Comunicación Científica falando cunha colega portuguesa, xornalista da escrita, ela dicía que gañou moitísimos anos de vida agora que no portugués hai ferramentas, igual que no español ou no inglés, ferramentas de transcripción de textos. Claro. A hora de facer as entrevistas, a capacidade que vai haber para pescudar, atopar información cas ventaxes que ten e cos contras que tamén ten, porque claro, había antes cousas que podías incluso dicir aquí na radio e quedaba aí na memoria de quen nos escoitou ou no podcast que pode buscalo, pero había que buscalo. Isto vai mudar completamente porque vai estar absolutamente todo transcrito, tamén unha ventaxe para a xente que poda ter problemas de audición, esa tamén é outra ventaxe, pero o noso mundo isto xa non hai volta atrás e xa estamos nese lugar casi. Mira, eu cando fixen a miña tese, eu fixen unha tese que era o galego de Santiago, e eu non tiña que transcribir moitas horas, eran unhas 30 e tantas ou 40 horas de grabación. Eu pasei moitas horas transcribindo texto dialectal. Chegaron a doerme os pulgares de darlle a barra espaciadora. Claro, a barra espaciadora, claro. Sí, no, pero bueno, hai que pensar, a ver, para que nos está escoitando, que isto sería mundo cinta magnetofónica. Exactamente. Para diante, e correndo para diante, para atrás, e escribindo. Necesito con urgencia transfusión de efervesciencia. E aproveitando nada que estamos aquí, podemos coñecer un poquinho como é o teu traballo como investigador dentro do campo da dialectoloxía, porque a min a primeira pregunta é que é un dialecto, e en galego temos dialectos, porque ou é destas preguntas de congresos mira, que hai correntes. Que é un dialecto podería dar para unha tese doutoral, non? Dicir, que é un dialecto? Unha pregunta temible. O galego ten dialecto? Mira, a maneira máis neutra de dicilo é que o galego ten variación. Todas as linguas do mundo vivas, todas as linguas que se están usando, teñen variación, é dicir, hai diferentes formas de expresión para os mesmos contidos. Variación non significa máis que o que ti estás pensando e tes un contido mental que queres transmitir, pois aquelas entidades que chamamos linguas teñen moitas formas de expresalo, formas que se dividen pois polos grupos sociais, en grupos sociais pois entran mulleres, homes, vellos, xente con estudos, xente sin estudos, que se divide pola procedencia xeográfica, que se divide polo contexto. Pois eu agora estou aquí a falar contigo e estou a falar galego estándar, pois o mellor cando apaguemos esta máquina falo de outra maneira e cando estea cos meus amigos falo doutra. Dicir, todas as linguas teñen variación. A variación sempre se presenta como se fose algo extraordinario ou algo raro, cando a variación é o estado natural. Unha lingua que non tivese variación non existiría, non estaría viva. Non tería falantes. Non tería falantes, non? Por qué? Porque cada grupo social, da mesma maneira que vestimos de formas distintas ou escoitamos música distinta, os rapaces escoitan reggaetón e as persoas maiores escoitan U2, non? Por exemplo. Pois falan diferente, cortan o pelo de maneira diferente. Entonces é consustancial a natureza humana. O que facemos os dialectólogos é intentar describir a variación, sobre todo, que se produce a través do espacio. Eu intento facelo sempre pondo eso en relación coa historia da lingua galega. Eu estou convencido e defendo sempre que a historia da lingua galega é a historia dos seus dialectos. Por qué? Porque todo o mundo fala dialecto. A lingua escrita é algo que xurdiu hai 2 días, é algo que é moi importante nas nosas vidas, pero pensa que poderíamos prácticamente vivir sin escribir, pero non poderíamos vivir sin falar. Entón, realmente, a maneira de existir das linguas é a través da lingua oral, e a lingua oral é diversa, non? Entón, a min gústame estudar a dialectoloxía do galego para mostrarme que a variación lingüística que me ensina da historia do galego. Dicir, como podo saber eu como se constituíu o galego? E cando digo galego estou pensando no conxunto dos dialectos. Entonces, as linguas mudan continuamente, mudan por razóns internas, dicir, pois unha estrutura lingüística pola súa estrutura interna pode transformarse noutra estrutura lingüística e mudan polo contacto.
Por que? Porque eu falo dunha maneira, ti falas de outra maneira, eu analizo consciente ou inconscientemente como ti falas, eu sinto un sentimento positivo ou negativo por ti, se sinto un sentimento negativo por ti, é posible que eu intente parecerme a como ti falas e modificarei a miña fala para parecerme a túa. É outra maneira que teñen as linguas de mudar, non? Eu estudo da variación lingüística, eu estudo da dialectoloxía, o que nos permite entender como se relacionaban ou como se relacionan os galegos entre sí e con todas as outras comunidades lingüísticas que teñen alrededor. Aquí venme a cabeza unha pregunta que o mellor é bastante tópica, pero ti, escoitando, falando alguén, tes que coller moita información, o sea, está facendo unha fala natural, moita información de onde pode ser, máis ou menos. O sea, eu teño unha deformación persoal. Hai de escoitar e dicir, isto é, este acento é de aquí ou un poquinho máis para lá, pero ten aí unha cousa rara. O acento, por un lado, bueno, está a palabra prosodia, por outro lado, o que din as palabras en sí mesmo, non sei. Eu teño unha deformación persoal e eu estou sempre cante. Mira, eu cando saquei, non sei se debo dicir que é unha cousa moi persoal, cando saquei o carné de conducir costoume moito traballo sacalo. Moito traballo, moitas prácticas e moito diñeiro. Agora sou un bo condutor, pero costoume moito traballo. E eu penso que parte do meu problema para sacar o carné de conducir é que estaba continuamente analizando a fala do meu profesor. E cheguei sin saber nada del, porque só falábamos de tonterías, cheguei a dicirlle, usted é do norte de Santiago e vive entre tal sitio e tal sitio. Este era un test, foi. Acertei. Sí, no, bueno, na miña parte, sí, eu creo que todos os lingüistas, non con vontade de xulgar, non se trata de xulgar se unha persoa no momento en que un xulga, se unha persoa fala ben ou fala mal, está abandonando o marco da ciencia. A ciencia non está para dicir, a ciencia lingüística non está para dicir o que está ben e o que está mal, senón está para describir como é o que fala a xente. E despois, ti podes, ademais, describir as crenzas que ten a xente sobre o que fala. Por exemplo, ti podes dicir a geada é bruta. A geada non é bruta, a xente cree que a geada é bruta. Porque hai esa percepción. Polo que dicíamos antes, porque cada grupo social ten unha especie de marcas, entonces eso está supercargado de ideoloxía, é dicir, como os grupos sociais que falan cun determinado os grupos sociais están previamente valorados. Os grupos sociais están previamente valorados. Hai unha valoración positiva ou negativa porque sexas da aldea, positiva ou negativa porque sexas pobre, positiva ou negativa porque sexas rico, positiva ou negativa porque sexas home, positiva negativa porque sexas muller. Hai unha valoración previa. E transfírese a linguaxe. E a valoración que hai sobre as persoas transfírese a lingua. Hai unha frase moi bonita de dous sociolingüistas, que son matrimonios, Milroy, dous sociolingüistas británicos, que din que hoxe en día criticar a fala dunha persoa é a única posibilidade políticamente correcta de criticar a esa persoa. Entonces, por que a geada é vulgar? A geada é vulgar porque a priori se considera que as persoas que empregan geada son vulgares. Non hai máis razón. Non existe ningunha outra razón. Claro, sí, porque vas a valorar pois máis unha variedade que a outra, non? As variedades lingüísticas, simplificando un pouco, Atención, simplificando algo. Decimos isto, non estamos aí na academia, estamos aí para entendelo. Pero teñen todas, digamos, as mesmas capacidades comunicativas básicas. Entonces, o que hai é que os diferentes grupos sociais usan os seus trazos lingüísticos tamén como formas de identidade. A ver, explico unha pequena anécdota. Eu tiña un compañeiro da miña vila que falaba da súa profesora de galego e dicía, é que ela non é como a nós, non é como a nós. E dicía, pero por que non é como a vos? Porque ela di gato. Entonces, fíxate, é o que se chama o prestixio encuberto. Eu podo abertamente eu podo dicir que a geada está mal, é gato e vulgar. Pero se eu en determinados medios digo gato, estou me pondo fora.
Claro, é un marcador de pertenza. É un marcador de pertenza. Entonces, por moitas veces que se fagan críticas dos trazos lingüísticos que se consideren vulgares, se a forza que teñen eses trazos lingüísticos como marcadores de pertenza é suficiente, é posible que eses trazos se permanezan no tempo, porque lle valen ás diferentes comunidades para marcar os seus límites. Iso fai no todo o mundo. Entonces, insisto, cando se traslada unha visión negativa dun feito lingüístico, moitísimas veces é unha forma de dicir non me gusta ese feito porque ti non o tes. Eu, o mellor vou dicir agora dunha maneira un pouco exagerada, pero si o presidente do goberno de Madrid, en España, houvese geada, e non a houbo, pero podería vela, pois a geada sería fina. Pensa, os dialectos galegos divídense entre os que teñen seseo e non teñen seseo, non? Bueno, en Portugal, dicindo dunha maneira para que todos nos entendan, ou en Francia, todos sesean. Porque en Portugal nin en Francia non existe o sonido fricativo dental de facer, de infacer. Entonces, non hai nada, ou en inglés dis house, dis home, en alemán dis haben, non hai nada no sonido h. E claro, que diferenza hai? Exactamente. Mira, pode ser incluso unha ventaxe a hora de falar, por exemplo, no inglés, por exemplo. Exactamente, non? Todos estes problemas é que o xe. Pois se queres falar inglés ou queres falar francés, tens que dicir she, non si. Ou se queres falar francés, tens que dicir cheval, non vas dicir cheval, non? Entonces, moitísimas veces a desvalorización dun trazo lingüístico, insisto, provén da desvalorización das persoas que o empregan, non? Como lingüista, ti o máximo que podes facer é describir como falan, unha hipótese de por que falan así, e a maiores indicar se ese trazo lingüístico está ben ou mal valorado, pero ti non tes por que militar nin a favor nin en contra dese trazo. Ao revés, pode ser que teñas un certo compromiso ético, porque se sabes que todo isto ten algo de construído, algo de externo aos feitos da linguaxe, pois tamén podes ter a prevención de dicir, mira, que isto é un feito externo, é unha convención social, e as cousas que se crean por convención son sempre revisables. Estamos a falar, e coido que lingua diversidade, por poñer así un palabra, en vez de biodiversidade, de linguas falas, é unha cousiña así pequeniña, porque, a ver, coido que tenemos que vir outro día a falar así, pois con máis tempo de dialectoloxía, pero, por exemplo, no caso do galego, obviamente é unha lingua en contacto fundamentalmente co castellano, desde logo, iso é obvio, obviamente tamén co portugués, pero moitas veces esquecémonos do astur-leonés, outra banda. Mira, esa pregunta que me encanta que me fagas, porque nisso máis ou menos ando traballando eu. Cando falamos do galego, digamos que temos como dúas grandes obsesións. Unha obsesión é o contacto co castelán, porque existe a visión, vamos chamarlle a visión, existe a visión de que de alguna maneira deturpa, corrompe o galego, pero vamos chamarlle que é unha visión que posiblemente sexa un feito, bueno, non vamos entrar neso. E despois, por exemplo, as relacións do galego co portugués, se son a mesma lingua, se non son a mesma lingua, se o galego debería parecerse ao portugués ata confundirse con el, ou se o galego é unha lingua autónoma, como hai que escribilo o galego. Ben, esas son preocupacións reais. Pero eu, por exemplo, algúns compañeiros meus temos feito traballos que demostran que hai unha gran área lingüística que é, vamos a chamar unha área lingüística que se chama Galaequia Magna, que incluiría o norte de Portugal, pero sobre todo o norte do Portugal pegado ao océano, unha gran parte de Galicia e unha gran parte de Asturias, que comparte trazos lingüísticos, e non se pode explicar a historia do galego sin ter en conta ese contacto xeográfico que ten co astur-leonés. Por exemplo, nós dicimos dea, en astur-leonés din dea. Nós dicimos, pois fixemos, eles din fiximos. Nós dicimos, en galego, moitos falantes de galego din eles cantano ou eles cantanon. Eso dice tamén en asturiano. Hai moitísimos trazos
que ligan o galego ao astur-leonés e que separan en bloque, agrupan o galego e o astur-leonés nun pequeno bloque que os enfrenta o portugués e que os enfrenta o castelán. Nos dicimos fago, fas, fai, ou dicimos fago, fais, fai, igual que os asturianos. E os portugueses din faso, fases, fas, e os casteláns din hago, haces, hace. É dicir, o castelán e o portugués comparten unha especie de plano a hora de construir o verbo facer, e o galego e o asturiano comparten un plano distinto. Ou seja, que para o que se dicía antes, para podermos concebir a historia do galego, temos que velo o galego relacionándose coas outras linguas que ten arredor, porque o galego está en contacto con elas, e o galego intercambia, e cando dicimos intercambia, que nós tomamos deles e eles toman de nós. Entón, a historia das linguas é moito máis complicada que esa simplificación a que nos forza a visión da lingua escrita, non? Pois así máis divertido vai ter a inteligencia artificial para brigar con todo isto. Para meter todo eso. Eso explica tamén que teñades que meter máis de 1 millón de frases en galego para desde o proxecto Nós conseguir que de xeito aberto, de datos abertos, a fala galega estea tamén no mundo da inteligencia artificial. Estivemos a conversar con Francisco Dubert desde o Instituto da Lingua Galega. Francisco, moitísimas grazas por estar en Efervesciencia. Nada, moitísimas gracias a vos polo voso interese, e gustaríame facer un pouco de publicidade antes de pechar. Por favor, entrade en Doa Galego en internet, que vos levará a Doa Galego, levará vos a páxina do Validatón, non do Validatón, a páxina de Common Voice en que se recollen os datos do galego, e animádevos a doar a vosa fala e a validar a fala dos nosos conveciños. Moitas grazas. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Ciencia, Innovación e Universidades, unha colaboración da Universidade de Santiago.